Bueno, bos días. Rematado o Consello da Xunta, como sempre, doulles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, a proposta da Consellería de Política Social. Seguimos na loita contra a violencia machista e na axuda ás víctimas. Xa temos unha extensa rede de casas de acollida, seguimos ampliando, hai pouco trouxemos aquí a Consello un acordo nese sentido. Fomos recoida a primeira comunidade autónoma en dar unha prestación económica periódica a todas as víctimas, que seguimos mantendo. Somos a primeira e agora mesmo a única. E vimos de aprobar unha lei para regular as novas formas de violencia de xénero, a violencia digital en redes de internet. Tamén dimos conta no Consello onde se tomou este acordo. Decía que seguimos nesta liña, ou se damos un paso máis e ou se aprobamos a primeira convocatoria de axudas específicas para as vítimas de violencia sexual. Vai contar con un orzamento de 2 millóns de euros e o obxectivo é favorecer a recuperación integral destas mulleres e dos seus fillos e fillas. Van poder solicitar aquelas persoas que conten con a acreditación de víctima de violencia sexual e con esta convocatoria, a primeira vez que facemos en Galicia, somos a terceira comunidade autónoma, agora mesmo solo País Vasco e Asturias ofrece unha chega específica ás mulleres que sufrixen algún tipo de violencia sexual. Por lo tanto, isto se engadirá e non sustituirá a ningún dos recursos que xa estamos facilitando. Outro acordo de política social, agora para favorecer a conciliación, hoxe acordamos convocar axudas para seguir creando casas niño no rural. Son 5 novas casas as que queremos crear con esta convocatoria de axudas, son 300.000 euros, e con isto serían 530 as prazas nas diferentes casas niño repartidas por toda Galicia. Xa digo, 300.000 euros, 5 novas casas niño, 25 novas prazas, 5 por cada casa niño, 530 en total, engadidas as que xa existen. Recordo que este é un recurso para concellos de menos de 5.000 habitantes. Seguimos en política social. Saben que Galicia foi a primeira comunidade autónoma en poñer a disposición das persoas enfermas de ELA unha achega anual de 12.000 euros. Cunha máis para dar un amplio abano de posibilidades de gasto, mercar produtos esenciais para estas persoas ou para as persoas que as coidan, contratar servizos, normalmente de coidadores, servizos sanitarios e realizar reformas de adaptación nas súas vivendas que, por desgracia, van necesitando conforme avanza a enfermedade. Hoxe repetimos esta convocatoria de axudas para as persoas con ELA, van ser 2,1 millóns de euros e a previsión é chegar a máis de 200 persoas enfermas de ELA en Galicia. E ao mesmo tempo que convocamos estas axudas, volvemos a reclamar, igual que están facendo as persoas enfermas, igual que están facendo as súas familias e as asociacións, que as axudas convocadas polo Goberno Central teñen que mudar a súa orientación. Non ten ningún sentido que a día de hoxe menos do 10% dos galegos que padecen ELA se estean beneficiando destas axudas, e isto está pasando porque agora mesmo limítanse á contratación de coidadores e non poden adicarse a outras finalidades para que tamén necesitan e para as que sí existe a posibilidade do gasto desa axuda de 12.000 euros que concede a Xunta de Galicia. Por lo tanto, as axudas contempladas na lei da ELA, que tanto tempo se esperou, que tantas esperanzas suscitou cando foi aprobada, volvemos reivindicar que sexa para todos os doentes de ELA e para cubrir calquera servizo que precisen derivado da súa enfermedade e non só a contratación de coidadores. Cambio de área, a proposta da Axencia Galega de Turismo. Seguimos tomando acordos e actuacións para que todo estea preparado cando chegue o ano Xacobeo 2027 dentro de menos de 6 meses. O camiño francés chega a ser a ruta elexida maioritariamente polos peregrinos, concentra casi un 50% dos peregrinos que chegan a Santiago de Compostela e, por lo tanto, é importante facer actuacións para mantela en perfecto estado, non só en canto ao estado físico da ruta, sino tamén a todas as actividades que se suscitan ao longo das súas etapas. Por lo tanto, acordamos
asinar un convenio coa Mancomunidade de Concellos galegos do Camiño Francés para a mellora e promoción do Camiño Francés cara ao ano Xacobeo 2027. Son 1,1 millóns de euros os beneficiados os 11 concellos galegos atravesados polo Camiño Francés que forman parte desta ruta e as axudas poderán adicalas estes concellos a través da Mancomunidade a traballos de mellora paisaxística ou embelecemento dos bens situados ao longo do camiño, actividades culturais e turísticas e os gastos de persoal das oficinas de turismo destes concellos que teñen un especial traballo, especialmente nos meses centrais do ano. Outro acordo relacionado co turismo, hoxe acordamos distribuir, a proposta da Consellería de Presidencia, 150.000 euros entre 13 concellos galegos para axudarlles no que é unha necesidade, que é reforzar os seus corpos de policía local durante o brao, a través da contratación de auxiliares. Imos colaborar con 13 concellos, que son 5 máis que os que recibiron axuda o ano pasado, concretamente concellos moi turísticos, Bayona, Cangas, Grove, A Guarda, Nigrán, Pollo, Sanxenxo, Fisterra, Laxe, Miño, Padrón, Foz e Viveiro, que recibirán ata 18.000 euros para poder contratar auxiliares ou colaborar na contratación destes auxiliares entre o 1 de xuño e o 30 de setembro. A proposta da Consellería de Cultura, acordamos unha nova incorporación á rede galega de museos. Incorpórase o Centro Etnográfico O Seixidal, que está no Concello das Somozas, que é un complexo de titularidade municipal, que se adica á preservación e divulgación da cultura rural galega do século pasado, o século XX. O complexo son 3 vivendas tradicionais e unha colección de obxectos relacionados co cultura rural, obxectos de uso habitual no rural, agricultura, ferramentas, obxectos domésticos. Este complexo do Seixidal actúa como un motor cultural importante, o principal, na zona da Somoza, realizando diferentes eventos, obradoiros, sobre cestería, elaboración tradicional do pan. Con esta incorporación á rede galega son 100 xa as entidades que forman parte da rede galega de museos. Sector primario, empezamos con Consellería de Medio Rural, un acordo para seguir promovendo unha dieta equilibrada entre os rapaces e rapazas en idade escolar e, ademais, incentivar o consumo de produtos de proximidade. Acordamos adicar casi 1 millón de euros, 965.000, a distribuir froita, castañas e leite galegas entre ao redor de 80.000 alumnos de centros educativos galegos para impulsar, como decía, hábitos saludables á hora de comer e tamén o consumo de proximidade. Xa o fixemos no curso pasado, repartíronse máis de 250.000 kilos de froita e 400.000 litros de leite en 320 centros. A idea agora é chegar a un número aproximado de algo máis de 320, 80.000 alumnos. Sector primario, pero Conselleiro da Mar, hoxe acordamos a distribución de casi 10 millóns de euros, 9,6 millóns de euros, para axudar a 39 proxectos de modernización de PEMES que se adican á transformación de produtos do mar, da pesca ou ben da acuicultura. Que imos axudar con estes proxectos, con este casi 10 millóns? Pois a creación de novos produtos para a súa comercialización, a actuacións para reducir o impacto ambiental da actividade destas PEMES, fomentar a calidade do que fabrican, mellorar a seguridade dos traballadores nos centros de produción e tamén para construir novas instalacións de produción ou modernizar as que xa existen. Xa digo, casi 10 millóns de euros, 9,6, 39 proxectos que recibirán cantidades con cargo estes casi 10 millóns de euros. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, coa intención de seguir coñecendo os recursos hídricos, os nosos recursos hídricos con maior detalle, que ademais están sendo cada vez máis fundamentais ante situacións de seca, hoxe acordamos renovar o convenio co Laboratorio de Medio Ambiente de Galicia para reforzar o control e a calidade das aguas subterráneas da Conca Galicia-Costa. Recordarán que no mes de outubro do ano pasado anunciábamos aquí, foi un acordo do Consello da Xunta de Galicia, un estudio completo sobre as masas de auga subterránea da Conca Galicia-Costa. Ese estudio agora está en elaboración, pero as que xa temos detectadas e monitorizadas, o que hai que facer é preservar ao máximo a súa calidade a través de controles
por si foran necesarias. Algunhas se están utilizando, pero outras podrían quedar como reserva. Por lo tanto, este convenio é 1,2 millóns de euros ata o ano 2030, vai supoñer tomar cada 2 meses mostras en 76 puntos localizados donde existen augas subterráneas e ir monitorizando os seus nutrientes e os posibles contaminantes que poidan ter para actuar en consecuencia, xa digo, dun recurso hídrico que cada vez pode ser máis necesario. Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, no que corresponde ás infraestructuras, hoxe demos de visto e prace a executar por 2 millóns de euros dúas actuacións de construción de sendas pionís. A primeira vai estar no Concello de Ponteareas, son 3 treitos nas parroquias de Bugarín, Prado e Pías, 3 treitos continuados que discorrerán en paralelo á estrada Pontevedra 254. E a outra vai ser no Concello de Mondariz, unha senda que unirá o núcleo urbano coa zona de Matadoiro, tamén o Aveiro de Estrada, Pontevedra 262. 2 millóns en total, as dúas actuacións, 18 meses de execución. E na parte de vivenda, 2 acordos. Primeiro, seguimos declarando zonas ARIS, zonas de rehabilitación integral, o cal facilita a obtención de axudas e a axilización de trámites para facer rehabilitación de vivendas e con isto dinamizar barrios. Hoxe declaramos, incorporamos as zonas ARI de Galicia, os barrios da Milagrosa e Feijóo na cidade de Lugo. Van ser un área de rehabilitación integral, van a conformar toda esta zona de Milagrosa e Feijóo, e a terceira área de rehabilitación integral que existe no Concello de Lugo, xa están o casco histórico e a zona do Sagrado Corazón. Este ARI que os incorporamos son 26.000 metros cuadrados, 4.000 vivendas e 1 millar de edificios, a maioría construídos entre os anos 50 do século pasado e os anos 80 e, por lo tanto, necesitados, en moitos casos, dunha rehabilitación. Outro acordo, en materia de vivenda, seguimos tomando acordos, como todos os consellos, para cumplir o obxectivo de duplicar o parque público de vivendas nestes 4 anos. Os acordamos, autorizamos licitar obras para a construción de 65 vivendas de promoción pública en Ferrol, no barrio de Bertón, que é onde a Xunta de Galicia, como saben, está concentrando os seus esforzos de promoción pública na cidade de Ferrol. 10,8 millóns de euros para 65 vivendas, licitamos a súa construción e con este acordo de hoxe son 353 as vivendas públicas que a Xunta de Galicia ten agora mesmo en marcha na cidade de Ferrol. Volvo á área social, pero dende o punto de vista da Consellería de Emprego, hoxe autorizamos e garantimos, por acordo do Consello da Xunta de Galicia, é o 4º ano que facemos, que, cando menos, o 6% dos contratos de prestación de servicios que otorga a Xunta de Galicia, que contrata con terceros, vayan destinados, cando menos o 6%, a centros especiais de emprego ou a empresas de inserción. Hai unha legislación estatal que establece uns mínimos, pois con este 6% superámolos en máis dun punto eses mínimos exixidos e vanse centrar, como viñamos facendo estes últimos anos, dende que establecemos esta garantía, é o 4º ano xa en contratación de servicios de limpeza, forestais, de reparación, de transporte ou traballos administrativos. Xa digo, 6% mínimo do volumen que contrata a Xunta para centros especiais de emprego ou empresas de inserción. Sector económico, a proposta da Consellería de Economía, saben que no seu momento definimos os que consideramos sectores claves da economía galega e detectamos, así os declaramos, 9 eidos estratégicos da nosa economía. Ben, o compromiso, unha vez declarados estes 9 sectores estratégicos, foi progresivamente ir elaborando os seus plans directores. Xa está aprobado a automoción, o da construción naval, o do forestal madeira e o plan director do sector das TIC. Pois hoxe avanzamos nun novo sector estratégico e aprobamos o plan director do sector da alimentación, que vai estar dotado unha cantidad económica importante, 216 millóns de euros entre este ano e o ano 28, unha vixencia de 3 anos, 216 millóns de euros. Bueno, recordo que o sector da alimentación é un sector moi potente en Galicia, 2.100 empresas de moitos tamaños, rexistrou no ano pasado a cifra máis alta de afiliacións á Seguridade Social dende o ano 2009, 35.300
afiliados á Seguridade Social que traballan no sector da alimentación. Somos a quinta comunidade autónoma con maior volumen de negocio neste sector e o obxectivo con este plan director é que a industria do sector da alimentación en Galicia poida adaptarse aos cambios que se están a producir e que inciden directamente no mercado o que atende o sector da alimentación en Galicia. Vai haber moitas actuacións, as máis salientables, axudas directas para investimentos, sobre todo nas PEMES, de transformación de produtos do mar ou agrarios, que son os que empezan a cadena, plan galego para reducir o número de residuos alimentarios, incluíse neste plan director, xa o coñecen. Imos seguir promovendo proxectos de I+D+I relacionados coa biotecnoloxía, que ten moita incidencia no campo da alimentación. Vaise establecer unha aceleradora de empresas do sector da alimentación, BebeFood, e seguiremos reforzando os apoios que reciben as empresas galegas para facer actividades de promoción en feiras e diversos concursos, especialmente internacionais. Boa área de sanidade, varios acordos. O primeiro ten que ver coa necesidade de cubrir as vacantes que existen agora mesmo na área de urxencias no complexo hospitalario de Ourense e en toda a área sanitaria. Hoxe aprobamos un decreto que supón convocar 25 prazas de médicos de urxencias do Hospital de Ourense e o sistema vai ser o concurso de méritos, é dicir, sen necesidade de facer probas selectivas, máis alá deste concurso de méritos, vaise facer a través dunha oferta de emprego público para postos de difícil cobertura, que ten as súas especialidades, e o obxectivo, xa digo, é cubrir as vacantes na actualidade das 50 prazas coa que está dotado o Servizo de Urxencias. Hai 25 vacantes e, polo tanto, é necesario recurrir a este sistema e un dos incentivos que se establecerá aos que opten estas plazas e as acaden é que a experiencia laboral durante o tempo que estén cubrindo un posto no Servizo de Urxencias de Ourense puntará o triplo cara a outros procesos selectivos posteriores. É certo que ata agora o servizo estaba garantido gracias ao gran esforzo que estaban a facer tanto os médicos do propio Hospital de Ourense como da área sanitaria, pero é certo tamén que hai que dar outro tipo de solución e iso é o que nos leva a convocar este concurso extraordinario de méritos. Outro acordo en materia de sanidade, hoxe aprobamos un investimento de 8,5 millóns de euros para seguir reforzando que é un instrumento de enorme éxito, recoñecido ademais en todo o ámbito sanitario do noso país, que é o sistema Janus, a historia clínica electrónica. Queremos dotala con novas ferramentas, ofrecer ferramentas para os sanitarios e tamén ofrecerlles aos pacientes unha atención máis coordinada, máis continua e máis segura. Por lo tanto, avanzamos nunha nova versión do Janus, a nova versión Janus 5, que vai ter novidades importantes que van ser posibles gracias a este investimento de 8,5 millóns de euros. Por exemplo, imos seguir incorporando ferramentas de inteligencia artificial que nunca van sustituir o criterio do médico, pero que, dende logo, son un apoio importante a hora de tomar decisións clínicas. Vaise seguir incorporando información xenómica do paciente, agora que estamos colaboración do mapa xenómico de Galicia. Esta é unha información clave para ofrecer tratamentos máis personalizados a cada persoa. Seguiremos ampliando o número de dispositivos de carácter telemático que teñen certos pacientes que incorporan de xeito automático no historial do paciente, no Janus, os datos que van registrando. Pois ben, imos poñer máis aparatos deste tipo de control telemático, imos simplificar tamén a través do Janus o proceso necesario para que un profesional sanitario pida consulta dun paciente a outro especialista. Hai que seguir agilizando eses procesos e haberá novos servizos para os pacientes, como decía antes, posibilidade de conversar vía chat co médico de cada paciente, o médico que tenga asignado na sanidade pública, sempre cando o médico habilite este sistema. Pero se habilita, estará a disposición de todos os pacientes. A toda agora só era para pacientes que estiveran telemonitorizados ou no servicio de asistencia a domicilio. Agora, se o médico o habilita, poderá ser posible para todo tipo de pacientes. Cambio de área, educación. Hoxe aprobamos iniciar o proceso para modificar e modernizar o decreto que regula as ensinanzas universitarias en Galicia. Un decreto do ano 2011, moitas cousas pasaron dende entón e, polo tanto, o catálogo de titulacións
ten que adaptarse á evolución de todos estes anos. Por lo tanto, hoxe demos inicio a ese proceso de modificación deste decreto, buscando unha maior flexibilidade na elaboración da oferta de graos e másteres universitarios. Hai moitas novedades. Cal vai ser? Primeiro, imos adaptar o número mínimo que se exixe de alumnos para manter unha titulación en función das... hai que ter en conta diversos factores, a evolución demográfica, a hora de establecer a matrícula mínima, a necesidade dunha determinada titulación en determinadas zonas ou en determinados sectores económicos, é dicir, por lo tanto, reduciremos en algunhas titulacións o número mínimo de alumnos para mantelas. Recordo que no curso que ven de rematarse agora, o 25-26, o Sistema Universitario de Galicia ofertou 141 carreiras e 218 mestrados, 141 grados e 218 mestrados. E queremos seguir ampliando este catálogo, tendo en conta as novas demandas do mercado laboral e poñendo énfase, sobre todo, en aquelas titulacións que a situación actual permite albiscar que teñen moito futuro, porque terá moita demanda e moita empregabilidade. Por lo tanto, seguimos traballando isto para ampliar e adaptar a situación actual de Galicia á oferta universitaria. Por suposto, isto farémolo, como a toda agora, en estreita colaboración coas 3 universidades públicas galegas. E último acordo que explicará o Consello de Facenda ten que ver co proceso que iniciamos hai unhas semanas para ter as contas de Galicia o orzamento, como sempre, e de acordo co que marca a lei, aínda que sexa unha anomalía agora mesmo no noso país, para que poidan entrar en vigor o 1 de xaneiro do ano que ven, insisto, como todos os anos, dende hai moitos anos. Nos imos seguir a senda que iniciamos hai moito tempo de estabilidade e confianza, e para iso temos claro que é fundamental ter orzamentos aprobados cada ano. Eso require unha serie de tramitacións e de acordos feitos no lugar axeitado do procedimento, e por iso hoxe aprobamos un teito de gasto para o ano 2027 que vai superar por primeira vez os 15.000 millóns de euros. E, ademais, hai que dicilo, por primeira vez, estes 15.000 millóns de euros vanse acadar con fondos ordinarios, dado que os fondos extraordinarios que incrementaban os orzamentos nestes últimos anos, derivados da pandemia e dos fondos MRR, chegan ao seu fin e, polo tanto, o ano que ven non computarán, ou polo menos a previsión é que non computen, na cantidade total, xa digo, por primeira vez vai superar os 15.000 millóns de euros. Ademais de aprobar o teito de gasto, leva aparellado o trámite que hoxe aprobamos actualizar o cadro macroeconómico, as cifras macro da economía de Galicia. A previsión que facemos agora mesmo, no mes de xullo, é que a economía galega medre o ano que ven por enriba do 2%, concretamente un 2,1%. Saben que sempre facemos previsións conservadoras, previsións que estimamos realistas e previsións que normalmente despois se poden modificar a alza, que sempre é moito mellor que o contrario. Seguiremos reduciendo a nosa débeda, a ratio débeda-PIB, e queremos situala por debaixo do 13%, e a taxa media de paro que prevemos, o rematado ano 2027, estará en mínimos casi históricos, por debaixo do 8%. Esa é a nosa previsión. Por lo tanto, queremos seguir sendo un exemplo de xestión racional, xestión confiable e xestión rigurosa das contas públicas. Por iso tomamos este acordo e para máis detalles dou a palabra ao Consello de Facenda. Bos días a todos. Pois, como acaba de informar o presidente, vimos de aprobar hoxe no Consello da Xunta o límite de gasto non financeiro para o ano 27. Hai un mes explicábamos a orde de elaboración de orzamentos e tal e como nos comprometemos, hoxe aprobamos en tempo e forma o teito de gasto. Como é habitual, cando elaboramos o teito de gasto non financeiro, procedemos á actualización do cadro macroeconómico para o ano en curso a partir do traballo sempre riguroso do Instituto Galego de Estadística. E igual que o fixemos en anos pasados, para este exercicio
melloramos de novo a estimación de crecemento do PIB. Así, prevemos que un crecemento da economía galega 2 décimas superior que pasa do 1,9% previsto no cadro macro dos orzamentos para este ano a un 2,1%, unha cifra, como sempre, prudente e que incluso non descartamos mellorar. Para o ano 27, polas incertezas ás que logo me referirei, queremos ser tamén moi prudentes e prevemos un avance do PIB do 1,9%. Desta forma, Galicia encadeará 7 anos de crecemento sostible. Con esas estimacións económicas, Galicia segue a manter unha mellor evolución media que España nos últimos anos de crecemento continuado, cun diferencial de 1,3 puntos de maior crecemento agardado para o ano 27 se partimos dende o ano 19, 16,7% fronte a un 15,4%. Ademais, Galicia está medrando significativamente por riba da zona euro, case o dobre no ano 25, 2,6% fronte a un 1,4%. Tamén prevemos crecer máis do dobre este ano, un 2,1%, como acabo de sinalar, fronte a un 0,9%. E seguir esta mellor tendencia tamén no ano 27, 1,8% fronte a un 1,2%. Respecto á tasa de paro, lembrarán que xa conseguimos estabilizala por debaixo do 10% dende hai 3 anos, e desde entón segue a baixar ano a ano. Así, no ano 25 foi do 8,3%, para este exercicio estímase que será do 8,1% e para o ano 27 que caia, como dixo o presidente, ben por baixo do 8% ata o 7,7%, rozando mínimos históricos. Antes de explicar a composición do tito de gasto non financeiro para o ano 27, quixera salientar que a súa elaboración enmárcase nun contexto económico de ralentización global da economía e de moitas incertezas, tanto externas como internas. As tensións comerciais e os aranceis aplicados por Estados Unidos, que se tiñan reducido desde abril do ano 25, aínda seguen elevadas en relación ao ano 24. E, de novo, o seu presidente, como acabamos de saber recentemente, advirte de novas subas. Isto, evidentemente, afectará ao comercio mundial, un dos motores á economía exterior da nosa economía. Así, mantense o impacto da guerra comercial nos saldos e relacións comerciais. Ademais, persisten as incertezas a nivel internacional asociadas ao conflicto do Oriente Próximo, debido á non consolidación do acordo de paz. Como consecuencia de todo isto, o crecemento da zona euro para o ano 27 revisouse a baixa ata o 1,2% e a inflación a alza ata o 2,3%. En canto ás incertezas internas, pois tamén están as que todos vostedes ben coñecen. En primeiro lugar, a instabilidade do Goberno central, que non é quen de levar a cabo as reformas que precisa o noso país para crecer de xeito estrutural. A falta de orzamentos xerais do Estado dende o ano 23 e o rexeitamento do Congreso da senda de estabilidade aprobada polo Goberno para o ano 27 forman parte tamén desta inestabilidade que afecta tamén a estabilidade económica. E para rematar, indicar tamén que a súa vez remata o estímulo investidor do Plan de Recuperación e Resiliencia financiado cos fondos Next Generation. Polo tanto, o ano que ven non teremos esta axuda ao investimento que supoñía máis de 60.000 millóns de euros acumulados, como ben saben, que viñan de Europa. Ante este escenario, a política orzamentaria debe asegurar a solvencia financeira das administracións públicas, debe preservar os marxes de actuación que permitan unha capacidade de resposta inmediata ante eventuais acontecementos inesperados, como a crise da Guerra do Oriente Medio deste ano, combinando prudencia fiscal, capacidade transformadora da economía e orientación estratégica. Tamén quero salientar que Galicia é unha comunidade comprometida co cumprimento das regras fiscais. A nosa trayectoria nos avala, tal e como se pode comprobar nesta gráfica, cun desempeño fiscal sempre mellor que a media e o 2026 o voltaremos a facer. Isto nos permite que poidamos seguir a reducir o ratio débeda-PIB para 2027, que prevemos que xa se sitúe por debaixo do 13%, o 12,6% exactamente, anticipando en 3 anos o obxectivo que recolle o Plan Estratégico de Galicia e tamén o obxectivo que está recollido na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria, que, como saben, é do 13%. Compatibilizamos
o desempeño fiscal e o desempeño económico crecendo e creando emprego. Se temos en conta o último ano pechado, o ano 25, podemos salientar que Galicia presenta un maior crecemento que España nos últimos 7 anos, en concreto 2,2 puntos superior. Un crecemento equilibrado, achegado tanto pola demanda interna como pola demanda externa, o que reflicte a competitividade da nosa economía. É un crecemento que gaña en converxencia, xa que conversemos 5 veces máis que a media das comunidades autónomas. E Galicia presenta máis emprego, cun récord de afiliacións á Seguridade Social, 1.123.034 cotizantes a xuño do ano 26 e con menor volume de persoas registradas nas oficinas de emprego, 105.768 persoas tamén a xuño do ano 26. Quero deixar claro que, falando do límite de gasto non financeiro, o Goberno galego esgota a súa capacidade máxima, que permite a regra de gasto, na nosa opinión, excesivamente restrictiva, como pusimos de manifesto no Consello de Política Fiscal e Financeira. Tamén temos claro que somos un goberno convencido de que a sustentabilidade financeira é a mellor garantía de crecemento económico e duns servizos públicos de calidade. O Goberno central tenta trasladar ás comunidades autónomas que as comunidades autónomas teríamos máis marxe de gasto se tivera aprobada a senda fiscal que outorga un déficit do 0,1%, cando en realidade é que ambos obxectivos, a regra de gasto e o obxectivo de estabilidade, son incompatibles. Segundo a AIREF, como reflicte a gráfica, a regla de gasto aprobada polo Goberno central levaría as comunidades autónomas a elaborar as súas contas cun importante superávit. Para que se entenda, a regra de gasto é o obxectivo de estabilidade que non conseguiu aprobar no Congreso. Non son coherentes, non coinciden o obxectivo de estabilidade e a regra de gasto, pois se as comunidades autónomas cumpríramos ese déficit que formulaba o Goberno, incumpriríamos a regra de gasto, que é o que nos vincula aos obxectivos de estabilidade fixados polo Ministerio de Facenda e tamén pola Comisión Europea. Por isto, reitero, Galicia presenta o teito de gasto coa capacidade máxima de gasto que nos permite o cumprimento da regra fixada polo Goberno central, como veremos de seguido. Para calcular este teito de gasto non financeiro, veremos agora a evolución do total dos recursos propios autonómicos e tamén o propio límite de gasto para o 2027 compatible coas anteriores regras fiscais. Nesta diapositiva pode observarse como o total de recursos propios autonómicos medran un 6% en 747 millóns de euros, co cal acadarán os 13.000 millóns de euros no ano 27. A esta contía temos que aplicarlle os axustes no gasto computable para determinar o cumprimento da regla de gasto. O total do gasto computable, como saben, crecerá o vindeiro ano un 4%. Unha regra de gasto, lembro, que non está adaptada ás normas europeas que outorgan unha maior flexibilidade e que tampouco foi consensuada coas comunidades autónomas. Xa centrándonos nos cálculos que incluímos para o vindeiro exercicio, este incremento de 747 millóns de euros dos recursos autonómicos, sumado ao aumento de 35 millóns de euros de fondos finalistas de outras administracións, supón que o límite de gasto para o 2027 suba 782 millóns de euros, un 5,5%, ata superar os 15.000 millóns de euros. Somos capaces de compensar con fondos ordinarios o remate do mecanismo de recuperación e resiliencia, cuxa execución xa conclúe este ano e que non achegará recursos para o vindeiro exercicio. Con todo isto, en total o límite de gasto para o ano 27 se sitúa por riba dos 15.000 millóns de euros. E o que é moi importante, tamén para o ano 27 reduciremos por cuarto ano consecutivo o endebedamento neto de Galicia. Nesta diapositiva pode apreciarse moi ben como nos últimos anos temos un crecemento constante do teito de gasto e como para o vindeiro ano 27 somos quen de manter esta progresión ascendente sendo o primeiro exercicio dende a pandemia que non conta con recursos extraordinarios. É dicir, planificamos e programamos a medio prazo para compensar cos fondos estruturais europeos a caída do mecanismo de recuperación e resiliencia e somos quen de manter ese crecemento estable ao longo de todo o período. En definitiva, garantimos un ano máis de estabilidade para dar resposta aos retos aos que se enfronta Galicia. As nosas prioridades para o ano 27 serán o reforzo dos servizos públicos, a transformación do modelo productivo cun aposto polo investimento en innovación e pola mellora da formación para impulsar o crecemento empresarial,
a mellora de acceso á vivenda e garantir o mellor xacobeo da historia. En resumo, esgotamos a nosa capacidade máxima de gasto legal fixada pola regla de gasto, aprobamos en tempo e forma o teito de gasto para o 97 cacados 15.000 millóns de euros, consolidamos unha senda crecente e estable dos orzamentos de Galicia que pasan a nutrirse na súa totalidade de recursos ordinarios, algo que non acontecía dende comezos da pandemia dende o ano 2019, e reducimos o endebedamento neto por cuarto ano consecutivo. A xestión responsable que a Xunta fai dos recursos permite encadear 7 anos consecutivos de crecemento sostible, un crecemento que permitirá seguir a crear emprego e rebaixar a taxa de paro ata rozar mínimos históricos, como dicía antes. Unha vez que temos aprobado este teito de gasto non financeiro no Consello da Xunta, remitirémolo de maneira inmediata ao Parlamento para obter a súa autorización tras o seu debate en pleno e con posterioridade seguiremos a traballar para aprobar e entregar ao Parlamento os orzamentos no mes de outubro como adoitamos facer. Moitas grazas. Bo día, presidente. Que tal? Varias preguntas. A primeira sobre a advertencia do presidente do CES de que fan falta medidas urxentes para frear o deterioro da sanidade. Bueno, se están previstas novas medidas neste sentido. Sobre a quita da débeda aprobada definitivamente no Congreso, agora que xa é un asunto aprobado no Congreso con ese visto bo, que vai facer Galicia, se ten previsto aproveitar esa quita de 4.000 euros ou seguirse opoñendo. Sobre a AP9, se van sentar co Goberno Central nesa comisión mixta para debater como vai ser dentro de que a Xunta está en desacordo coa proposta do Goberno. E o último, sobre as palabras da alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín, que insiste en que vostede despreza a Santiago ou non reunirse con ela. Bueno, que di sobre estas palabras, se despreza a Santiago e se vai haber reunión próximamente coa alcaldesa de Santiago. Gracias. Sí, bueno, a primeira pregunta, respetando un órgano consultivo o CES a súa opinión, lógicamente, é unha opinión multidisciplinar que parte da composición do propio CES e que tomamos como é unha opinión máis moi respetable, autorizada. Non sei se procederá a contestar ou simplemente tomar nota. Dixeron moitísimas veces. Claro que hai que mellorar en sanidade, pero claro que melloramos moitísimo. Todos os consellos estamos tomando hoxe mesmo acordos neste sentido e así seguiremos. O se ven o da historia clínica do paciente e as melloras é algo que máis que vaise notar moi directamente, igual que moitísimos acordos que estamos tomando e seguiremos tomando. Por tanto, agradezo a opinión, o que non quere decir que a compartan ni moito menos ao 100%, non coñezo a integridade da opinión do CES, pero en todo caso cumpre coa súa función e nada máis que decir. Respecto da quita, bueno, isto é un proceso máis complexo, ten que ver con todo o tema da financiación que o Goberno non acaba de abrir, ou polo menos non acaba de abrir dunha maneira que supoña chegar a algún contido concreto e convinte para Galicia. Do pouco que sabemos, que é que pasamos dunha comunidade con máis dun 6% da poboación a ter menos dun 3% do financiamento, isto era a posición de saída, e a partir de aí intentos de contactos bilaterales precisamente para aqueles que van sair claramente mellorados, non teñan que sentarse con aqueles os que nos queren perxudicar. E todo isto forma parte do mismo. Da quita, sempre dixemos que se vai acompañado dun acordo de financiamento que donde Galicia necesita realmente mellorar, teño que dicilo unha vez máis, veíano nas previsións que temos un aprobado teito de gasto, seguir reducindo a nosa débeda, xa solo con recursos da Xunta de Galicia, por tanto non é a nosa necesidade. Se se condonan 4.000, pero temos que asumir mutualizada unha débeda de casi 5.000,
ao final volvemos a salir perdendo. Co cal, eso non é a solución, ni moitísimo menos. Vou dicir unha vez máis, non se nos poñen 4.000 millóns a disposición. Simplemente se condonan 4.000 para que teñamos que asumir todos os galegos 4.600, 4.700. Por tanto, non é, en ningún caso, un bon negocio para Galicia, que nin reclamamos e non é o que necesitamos. Necesitamos sentarnos todas as comunidades autónomas para falar dun novo sistema de financiamento. Preguntaba se nos imos sentar con o Goberno Central na AP9, a nos obriga, volveremos decir exactamente o mismo que vimos dicindo dende o principio. Ou se garante a financiación aceitada, ou Galicia non pode aceptar esta transferencia, porque tanto como someter os galegos ao risco de ter que pagar 2.600 millóns de euros. Queremos o laciño que decía o ministro Arcadio España. Igual que lle poñen o laciño a outras comunidades autónomas, Cataluña, País Vasco, Galicia quere exactamente o mesmo. Non quere máis, pero non vai admitir moito menos que o que supón o acordo no Congreso, que é absolutamente diferente ao que acordamos no Parlamento. O Vieiro, a guía, o que imos exixir, acordou no Parlamento galego por unanimidade e o que diremos nesa comisións de transferencias. E respecto ás palabras da alcaldesa, bueno, mire, creo que a alcaldesa de Santiago neste momento ten moitísimos problemas de xestión, todos os días lle sale un diferente, e se o que quere desviar a atención e decir que o seu día a día, no que parece ser que moitos problemas non resolven, sino todo o contrario, o responsable é a Xunta de Galicia e o seu presidente, non tengo unha reunión con ela, bueno, está ben como intento, pero non creo que os santiagueses que son moi listos lle escole. Bo día, presidente. Dúas cuestións. A primeira, ao fío da situación que se está a vivir en lugares como a Castela e León ou Madrid, existe un debate sobre as causas da gravidade dos actuais incendios. Vostede, que ten moita experiencia logo de tantos anos á fronte da Xunta, das emerxencias, cree que hai relación entre o cambio climático e a gravidade dos incendios destes anos? Ese cambio climático é un fenómeno natural ou é froito da actividade humana? E, por outro lado, tamén preguntarlle sobre os retrasos que acumula a autovía A54, que hoxe non ten data para a súa apertura definitiva. Ten a Xunta algún tipo de comunicación do Ministerio de Transporte sobre o futuro desta vía clave para a vertebración de Galicia? Grazas. Sí. Mire, as causas dos incendios tremendos que estamos vendo, vimos incendios moi graves o ano pasado en Galicia, estamos los vendo agora mesmo no centro do país, no centro de España e tamén na zona de Levante. Son múltiples, non é obxecto de unha resposta corta, pero todos os coñecemos e, por suposto, eu non nego, estamos vendo estes incendios, ahora que lle chaman de quinta xeración, me parece que donde son auténticas explosións que se volven incontrolables e todos os expertos das diferentes comunidades autónomas coinciden no mesmo, antes non sucedían e, polo tanto, estas temperaturas tan altas repetidas durante tantos días que non víamos en Galicia hai uns anos e agora se están producindo, influyen sin ninguna dúbida, e influyen outros condicionantes, influye a necesidade da limpeza, por eso a Xunta de Galicia dobrou as axudas este ano para colaborar cos concellos e cos particulares no que é unha obriga legal, que é ter limpos os arredores dos núcleos poboados. Por eso aumentamos os efectivos, non só o número de brigadistas, sino tamén os medios, especialmente os aéreos, e por iso todo iso ten que contribuir a ir migrando pouco a pouco. Non estamos, por desgracia, libres de lumes en ningunha comunidade autónoma, o estamos vendo, pero se pode ir avanzando. O debate das causas está ben, pero ás veces, cando se teoriza moito, non se adica tanto tempo a actuar concretamente. Creo que o que nos fixemos este ano, cun número de esbroces, outro día, saben que cada mes damoslle conta, despois de que o coñeza o Consello da Xunta de Galicia, do avance nas tarefas de limpeza, do avance no número de medios, no avance nalgúnas autorizacións que antes non se permitían e agora sí, para limpezas en determinadas zonas durante o inverno. Creo que todo iso é importante e as circunstancias climáticas, e sen unha dúbida, tamén están influindo, pero decir que esa é a única causa é centralo toda aí, leva moitas teorías a poucas prácticas. Isto xa o dixo o presidente do Goberno cando visitou os lumes no ano 22, cando visitou os lumes o ano pasado, no ano 25, propón pactos de Estado que en nada se avanza e mentras o concreto ás veces está parado, e iso a Xunta de Galicia, dende logo, non quere que sexa así. Respecto á súa pregunta, a 54, pois non, Galicia é unha comunidade autónoma onde os ministros e ministras se pasean por aquí sin avisar prácticamente nunca
a Xunta de Galicia moitas veces veñan a falar incluso de competencias que prácticamente son exclusivas da comunidade autónoma. Enterámonos polos medios de comunicación. Pois imagínese vostede isto que é unha competencia directa. Non temos ninguna comunicación. Témolo preguntado a través de preguntas parlamentarias. Bueno, as mesmas novas que todos vostedes coñecen. Compromisos de apertura que logo se adían, sempre hai unha razón, unha excusa, a día de hoxe, bueno, non sei o último prazo que deron do Ministerio de Fomento, pero que deron tantos e ese tramo sigue sin abrir que eu realmente, ata que se poña en servicio, non me creo nada. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira, unha valoración sobre a decisión da UNESCO de devolver a candidatura da Ribeira Sacra, adotada hoxe pola mañán, e a segunda é sobre unha sentencia do Tribunal Supremo sobre o Parque Eólico de Moeche, que é unha licencia concedida polo Estado, pero que no razonamento xurídico de fondo tamén afecta moitas veces a licenzas concedidas pola propia Xunta de Galicia, que respecto á fragmentación de proxectos máis amplios. Entón, neste sentido, a pregunta é se a Xunta valora ou estudia adoptar algunha medida ou criterios para evitar, por dicirlo así, xa de inicio que se dean esa fragmentación de parques nos proxectos que se presentan. Gracias. Sí, a primeira pregunta, a decisión do UNESCO, acaba de coñecerse polo diferencia horaria, foi de madrugada aquí en Galicia. Supoño que iremos coñecendo os detalles. O representante de España ante UNESCO, o exministro Iceta, algún detalle xa deu. Teño que decir que estivemos en contacto permanente con él durante estas últimas horas e durante estes últimos meses, e teño que decir aquí públicamente e agradecerlle a súa implicación, en este caso a do Goberno de España tamén, nesta candidatura. Foi a única que presentou o noso país, creo que a defendeu con convicción e con énfasis. E cando as cousas, as que teño dito moitas veces, na miña opinión, fanse ben, o primeiro que facer é recoñecelo e agradecelo. Por lo tanto, esta defensa de principio a fin, esta colaboración que hubo na presentación da candidatura e despois na súa defensa, correspondíalle facelo en unha candidatura de país o representante do Goberno, pero fixo en plena coordinación coa Xunta de Galicia. Bueno, non pudo ser, hubo moitas candidaturas que non chegaron a esta fase finalísima, e dentro de que a mellor nova tería sido xa a declaración este ano, é certo que ahora dan un ano para aclarar discrepancias entre como se a candidatura, en como se o Goberno Central, porque, insisto, que é o que presenta a candidatura, pero aí estará a Xunta de Galicia, e temos un ano para volver a intentalo, e a primeira vez que se fai unha inscripción, queda unha inscripción feita para volver a intentalo o ano que ven, polo tanto, redoblaremos os esforzos, e espero que ano que ven teñamos éxito. Moito peor tería sido que fora retirada. Eso dificultaría que durante moito tempo, durante moitos anos, se poidera volver a presentar. Non foi así, e temos un ano de traballo intenso, e agardo que o ano que ven teñamos boas noticias. Xa foi, creo que toda a promoción da preparación da candidatura, da súa presentación, foi moi importante. Espero que poidamos culminar o ano que ven. A outra pregunta era... mire, igual que tivemos xa 5 sentencias do Supremo que avalaban o proceder da Xunta de Galicia na tramitación dos parques eólicos, agora hai unha. É certo que non é sobre a tramitación que fai a Xunta de Galicia, sobre a tramitación que fai o Goberno Central, pero é certo que a sentencia de unha serie de cousas que estamos analizando, que se refire á tramitación que se fai xa dese tipo de parques, igual que nos alegramos das que nos avalan 5, hai unha que non o fai, insisto, non há unha tramitación da Xunta de Galicia, e, polo tanto, lóxicamente, nos teria gustado que non fora así, pero hai que respetala. Exactamente igual é facer, en vez de criticar os suíces, en vez de falar de lawfare, o que faremos é estudiala e ver se hai alguna posibilidade de recurso por parte da Xunta de Galicia, que tampouco sei, nin sequera do punto de vista da legitimación, porque xa digo que foi un procedimento que tramitou o Goberno Central, non a Xunta, pero pouco máis que decir aí, xa o que correxirse, correxirá. Eu prefiro quedarme con que os tramitados levamos a 5 sentencias do Supremo que din que actuamos axeitadamente. Moi ben, moitas gracias.